Este outono necesitas algo diferente. Escápate. Unha escolma das mellores casas rurais de Galicia abren xa súas portas para acollerte nun entorno natural e ofrecen xa oportunidade de saborear a súa deliciosa gastronomía. Abre unha fiestra, respira fondo e asómate á natureza. Porque do 15 de setembro ao 17 de decembro volve o outono gastronómico en turismo rural de Galicia. Relax, descanso e gastronomía. Ou tamén prefires aventuras. Sendeirismo, kayak, paseos a cabalo, enoturismo, ti escolles. Este outono necesitas algo diferente. Escápate coa túa parella, os amigos ou a familia e síntete ben. Bo proveito.